contribuir, participar e aportar e aprobar, non íbamos a facilitar a aprobación de ningún asunto máis que levara implicacións económicas. Non tivemos ningún reparo en decir, cando se puso en marcha o primeiro plan de pago de proveedores, que nos parecía unha boa medida naquele momento, sempre cando viñera acompañada de outras medidas de que en aquel momento podía tomalas. Tristemente, só pode tomar o Estado central. En España, quen ten na súa man, seguramente, a través dos fondos que distribuye, os fondos que recauda de esos tipos de impostos, a financiación dos concellos. Iso unido ás competencias impropias. De todo aquilo, só hai propaganda. Propaganda e criminalización dos concellos e criminalización dos traballadores públicos. Primeiro, criminalización dos parados e agora criminalización dos pensionistas. Todo menos tocar a financiación dos concellos que durante anos se foi cargando de competencias totalmente impropias. Estamos gobernando con uns orzamentos que deixamos aprobados na anterior legislatura, orzamentos que xa eran orzamentos que viñan sufrindo a caída de ingresos da pata urbanística deste concello, esa caída que viña reflesándose razonablemente, que foi recollida nos orzamentos na parte de ingresos, está ahora reducido a saber a canto? A cero. A cero. Que provoca iso? Que cada mes este concello, cos orzamentos que nos deixaron aprobados, poida endeudarse en 180.000 euros que quedan sin pagar, a parte dos que contrata e xa non ten cobertura para meter. Eu non sei cando vai acabar isto, non sei se o acabará vostede, se virá que o acabará, pero desde logo solución parece que non vai a ter. O que hai que facer é tomar decisións. Habrá seguramente que mellorar a parte dos ingresos, que sempre é problemática, porque aquí chegan 4 veciños e son unha multitud. E, efectivamente, a última medida que estuvo neste concello foi a revisión do IBI, que, por certo, estamos esperando que revise usted a baixa tal como tiña dito, tal como tiña dito. En todo caso, señor Reza, non nos traia, non lle traia aos que queden do PSOE ningún asunto máis que teña implicacións económicas, porque non vamos a permitir, por acción ou por omisión, que se leve a cabo.